Tengo que pedir perdón aos da Coruña porque nós tamén somos da Coruña. Sí, pois resulta que sí, que somos así, que temos familia que nos toca na Coruña, polo tanto é que somos da Coruña un pouco. Porque claro, descubrimos que nunha ponla da nosa árbore En genealóxica, donde, muller, en donde? que nunha ponla da nosa árbore genealóxica, É na Coruña, non ponla en ningún lado. no, que... Muller, que na nosa árbore genealóxica unha ramiña ven que ven da Coruña. Ven da Coruña, temos familia na Coruña, unha xente estupenda, temos ali unhas primas da Coruña que, bueno, xa son da lá de fai moitas xeracións, pero son da Coruña, pero son da familia. Claro, Por iso muller. nós somos tamén un pouco da Coruña. Si unhas lurpias gilipollas son gilipollas. Non... Que? Por ser nosas primas. Pero as nosas primas non lle chames iso, que a mellor non están vendo nas súas casas, por favor. Non nos están vendo que na Coruña non poden ver a gallega. Como que non... Como que non poden ver a Non galego? poden, que lles cae o repetidor. Pero que tontería estás dicindo, muller? Roubaronlles o repetidor. Pero que tontería estás dicindo, muller? Non estou dicindo que salió outro día no periódico que yo cortaron por baixo e queren no vender a chatarra, colleron. Non digas tonterías, muller, por favor. É verdad. No. Repetidor que viene a Coruña, Que roubaron. non te metas con da Coruña. E levábano nunha furgoneta. Cala. Cortaban pezas cunha radial e colleron os delincuentes. Bueno, por favor, que non digas, non te metas cos da Coruña, que son unha Non me xente... metín cos da Coruña, metíme con nosas primas. primas, que son estupendas, e a xente da Coruña, que cidade bonita, cidade de cristal, a cidade onde ninguén é forasteiro. Xa E tá outra nosas lambecu. primas son estupendas. Xa está ti, chufa, chufa, chufa. Que? Aí. Que, muller, as Son nosas primas... estupendas. O que pasa é que son ricas, se te queres saber che deixan algo. Cala a boca, muller, por favor. Vens che ver. Que tontería, por favor. Ver se cho Que plumero. non é verdade. Bueno, casi que resulta que as nosas primas estaban outro día facendo zapping e claro, vironos no lugar, puxeron no lugar e claro, recoñeceronos porque son familia e nos parecemos, a verdade, que Claro, moito. ao vernos na televisión queren ser primas nosas, hasta ahora non lle acordou. Bueno, muller, pero que elas son primas e son estupendas. Si, veñen a chupar ahora. Son estupendas que Estupendas. viñeron ali a A la Coruña. boca, muller, son primas por parte de papá. Bueno, muller. Onde vai papá? Que Dios o teña na gloria, pero cantos anos hai que morreu e acordanse ahora de nós. Bueno, muller, son primas bueno, Onde vai papá, Dios mío? muller, por Que favor. morreu un novo papá. Bueno, sí, eso non venga a conta ahora. Dios Bueno, mío, bueno, que estea caso- maior de todas e papá morreu 2 anos antes. Dios. Bueno, o caso. E agora veñen porque nos viron na televisión e pensan que hai carto. Bueno, o caso é que elas son primas por parte do noso pai, non? É dicir, vamos contar, non? O noso pai, o sea, a aboa do noso pai, Isto non lles interesa. era irmán da súa aboa. É dicir, son familia, son... Tartaraboas. Tataraboas, eran irmáns, e bueno, temos ese vínculo, que bueno, a min realmente o que me interesa das miñas primas, por iso lles teño xa tanta aprecio, porque a min interesa esa unión de sangue que hai, non? Tirlle cariño polos teus, e así. Cariño, porque son como a nós, son 11 irmás tamén. Bueno, son... caso é que sí, que temos así moito en común, que son así, bueno, a ver, elas na Coruña son moi conocidas tamén, Son. porque elas tamén teñen así, aparte de ser familia de pai, teñen unha cousa en común con nós, que tamén son dunha familia que son 11 irmás. Son 11 irmás, porque a súa nai chamase María. María, que, bueno, lá na Coruña conocena por a Pita, por ter tantas fillas, pero moi ben, e son moi boa xente. Chamalle María Pita porque era moi puñedora tamén, Bueno, Claro, ela quedaba embarazada. bueno. Quedaba embarazada fácil. Non poñía huevos, poñía criaturas, non Por era? favor. Pero facía como as galiñas. Andaba, daba ya a patiña, daba ya a outra, sentaba ao cu, plas, unha nena, e vai. Así hasta 11. Pero janoulle mamá que é con ixe, Pois o caso é que estamos encantadas cas nosas primas e claro, fixeron así zapping, víronos e viñeronos a conocer a Lar de Bullo. Tía pelos cartos, muller. O que pasa é que teñen negocios, son ricas, Cala a teñen boca, no, a negocios. mí o que me interesa é a sangue, que é o que me interesa a min, que así, que somos familia. Como a sanga, é boa para fillós, pero que che importa a ti, se son primas ou nada. Bueno, muller, pois son moi boa xente, son estupendas, viñeronos conocer a Lar de Bullo e son simpatiquísimas, e me Son encantaron. preciosas. Teñen moito carto que teñen negocios destes que na crisis non afecta, non sabes? Cala a boca, por favor. Teñen unha funeraria El Trallazo. Bueno, o caso é que sí, que teño unha funeraria, un tanatorio, unha floristería e tamén teño un servicio de ambulancias. Teñen os... Chámalle burro ao cabalo, non sabes? Ela xa teñen o servicio todo. Como te topes mal, paseante un pouco na ambulancia, deixan que vayas e xa che poñen as flores e metente no burato. Renocio
O negocio é redondo, Bueno, claro. o caso é que viñeron ali a Ardibulla Sí. a conocernos e pasaron ali uns días estupendos. Pasámoslo estupendas con elas, porque son super simpáticas, Son as tontas perdidas, muller. Por favor, que non, que son moi simpáticas, son No, moi son boa xente. simpáticas, sí. Estiveron ali, bueno, o caso é que te pasaches con ela, muller. Son moi bonitas. É que elas, vamos a ver. No. Xa me cantaxe. Bueno, xa te quentaches, levas todo o tempo aí criticando a muller. No, porque claro, era o San Martiño e viñeron 2 días despois do San Martiño porque a xente da ciudad, claro, é moi lista. Non che ven o día para axudar a matar o cocho, non ven 2 días despois que está todo embolsado, non sabes? Está todo embolsado e adomado e todo despedazado e veñeche. Ai, que casualidade, ai, por me llevo nos bistés, claro, me llevo nos bistés. Ven a axudar, carallo. Ven a axudar a traballar. Pero vamos a ver... Viñeron de casualidade, pero viñen con maletero vacío, que nin traían triángulo nin a roda de reposto. Bueno, muller, pero... Pa que lle entraran máis sacos de patacas. Pero vamos a ver, que elas non Así emitían sacos de patacas, la madre que las tontería parió. estás dicindo, muller. Bueno, xa, pero... Se non é polo San Martiño, muller. Entraban lle cantos sacos rodaran, querían levar sacos, menos mal que eu non os deixei. Bueno, muller, Que hai pero... que traballar. Bueno, que hai que facer... E dicían, ai, que bonitas, mira que simpáticas las cebollas que les hacen trencitas. Bueno, Tonta, cala a boca, por favor. tonta, coño. Bueno, cala a boca, por favor. ¡Ay, los huevos! Bueno. Que son estampados, los huevos de la aldea son estampados. No son como los que mercamos en el Marineda City. Bueno, cala a boca, por favor. Estampados. Tonta que é a merda del Jaliñer, burra. Por favor. Cala a boca, muller. Bueno, Cala a boca, anda. Fáime un favor. bueno, ali viñeron. Ali- Estampados. Tienen manchitas. Qué bonitos. Bueno, muller, pero... Tonta. Lame, por favor, antes de Bueno, facer. por favor. Dios. É que non nos aguanta esta xente que che ven. Pero, muller, pero que elas son así, viñeron a visitarnos e a verdad que non viñeron polo San Martiño. Que o San Martiño xa foi en novembro. Elas viñeron de casualidade. E de Viñeron ali a casualidade. conocer. E botaron ali 3 días, a verdad que estiveron estupendamente ali. Estuvieron moi ben. Moi ben Estuvieron atendidos. aquí, Cala a boca. fixenas traballar. Por favor, tío, que fixeche foi pasarte con elas. Non me pasei nada Como porque... que non? Pareciste pouco que lle mandaste facer. Cala a boca. No, porque tamén mandalles poñer 3 ferrados de patacas, iso non é normal, eh? No, tres ferrados no, tiñas No, que velas... mandalles poñer 3 ferrados de patacas. Home, vienen de fin de semana de turismo rural, dixen eu quieta, espera que vas probar turismo rural. Cando a vin... Mira, a xente tamén é mala que lle aplaudar da así por facerlle estas cousas. No. Cando as vin vestidas parecían que iban para a guerra. Que dices? Iban para a guerra toda con viseras, uns chalecos todos de parecía das troitas, dirá, as troitas, unhas redes de por mosquitos, ai, por si vienen los mosquitos. Un pantalón que tiña cremalleras por aquí, que lle queitabas a parte de abaixo, como para refrescarse, non sei. Bueno, moi ben. Bueno, por favor. Tiñan unha pinta, sei que eran de un militar, a roupa, ou non sei que. Que dices? Un militar. Iso muller, era, que roupa. esto es todo del coronel Mandiocas, ou non sei que. Muller, que non, que eran... Que o compraron en Coronel Tapioca, que é unha tenda de accesorios de aventura, muller. No, aventura era velas trouxeron- a ela poñendo nas patacas, eh? Bueno, xa. Tiñades que velas a todas en fila pola leira arriba, carbolsas de matutano. Bueno, muller. Chantando patacas al jamón, Bueno, puñet. muller. Voy a poner unas campesinas también. Bueno, muller. Pasa que elas son así inocentes. A la boca. Son inocentes. y non Son sabía inocentes que después decían, ay, cómo me cogió el sol, qué morena Bueno, voy. calla la boca, muller. Lávate, mujer, lávate que é terra, Bueno, porca. por favor, cala a El boca. ojo non me foi verdad. Bueno, foi verdad, pero non é para contarlo aquí, díxelas aquí en evidencia, muller. El ojo que lle fixemos despois. Bueno, cala a boca. Aí tu veche ti de cómplice. ¿sí? Bueno, muller, cala a boca, que non é... Dixemos, y ahora por la noche hay que muxir las Bueno, vacas. ay, no, bueno, nada, vamos cantar, viña, cantaremos algo. Metimos... Bueno, por favor, Iso non o contes que o director do programa non ves que iso non o podes contar aquí. Cala a boca, muller, que Iso a Manola Vaz parecille mal xo contas, Por Pero, favor, mano, se non entende de muxir o director, ¿no? Bueno, Entonces Bueno, metímola, caso que vamos cantar unha metímolas en vez de na corte das vacas, na corte onde estaba o toro, non é? por favor, E dixemos, cuidado, que temos de cota da Comunidade Europea 20 litros. A muxir aí esta que de 20 Bueno, litros. por favor, Ai, Dios iso mío, non é para contar aquí. non daban feito as tris. Como Bueno. non é para contar el ojo que contou Anselmo fai un pouco, contou Anselmo antes, contou Bueno, que había muller, un con toro aí. todo do Xacobeo este, o toro este, que llevou, Que toro? sacaronlle así 265.000 doses de De que? seminais. De Pero- Seminai. Claro. Pois igual que lles quitaron ao Xacobeo, tamén lles quitaron as outras ao Ortega Cano. Bueno, por favor. Ortega Cano chamas o toro. Bueno. Non é que sea o torero, vale? E así tuveron Bueno. ali, Dios, hasta as 7 da mañán que non Bueno. daban feito.
Bueno, xa está, xa está. Xa me pasei con elas. Ben. Ala, que veñan cando que irán de volta, Cuando queráis venir, volvéis, que os... tenéis que probar los bocadillos de esterco que no los probasteis.